Petisco de alta cociña de galo de Mos con queixo de San Simón da Costa. Está tremendo, la verdad. Y para que le guste a Alex, ya que no prueba nada, ya eso ya es la bomba. Os lancareses e visitantes degustaron este exquisito prato elaborado con produtos da terra da man do cociñeiro Santi Almuiña do Mesón Colón. O segredo é que digamos que é un galo feito entre coccións diferentes, como explicamos antes, no? Neste caso sería un galo estofado que se fai coa muslos, contramuslos e alas. Ahora talle poñendo o que sería a peituga que está feita a baixa temperatura, con un toqueciño de tomillo e aceite de oliva. E agora vamos a poñer o que sería un crujiente que está feito ca propia pel do galo, non? Un tipo parecido a unha corteza de cerdo, pero feita neste caso ca piel do galo. E poñeríamos unha espuma feita con queixo de San Simón. A verdad que está moi bon. Ten así unha textura moi suaviña, a crema está moi boa. O queixo dalle un toque así fuerte ao prato que a mí encántame. E a corteza é espectacular. O cociñeiro da Asociación Provincial de Hostaleiros sorprendeu con esta proposta na Praza dos Labregos da Pobra de San Xillao, onde este sábado fixo parada o autobús do Saborea a túa provincia da Deputación. Ademais de saborear, os asistentes tiveron a ocasión de coñecer as calidades desta raza autóctona a través dunha charla que ofreceu o presidente da Asociación de Criadores da Galiña de Mos. O norte tamén manda. O norte temos produtos que, personalmente, a min prefiero todo o que hai no norte, a carne que hai no norte, o marisco, o que hai no sur, por exemplo. E sobre todo en Lugo, que, como dicían ali, o tema da variedade, o tema do clima... O sea, somos uns privilegiados por ter todo isto. E, bueno, non hai máis que dicir. Xa ves aquí o meu compañeiro aquí comeu-no todo. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, acompañou o alcalde nesta xornada que serviu tamén para exaltar outros produtos típicos da zona, como a tenreira galega, primordial na economía deste concello rural. Láncara é un concello moi dinámico no medio rural, temos moitas explotacións de vacuno, de leite, de carne, producimos moita mazá, moita castaña, temos unha cantidad impresionante de ovino. En definitiva, Láncara é un concello do medio rural moi importante e isto ven nos axudar un pouco a promocionar os nosos produtos e a promocionar o medio rural. Ao longo do día, o programa que a Deputación lanzou este verán para apoiar os sectores máis afectados pola pandemia desenvolveu na Praza Lancaresa múltiples actividades gastronómicas como obradoiros para nenos, sorteos ou maxia. O grupo local Val de Láncara puxo a nota musical á xornada.